Somos alrededor de 26 obradoiros de artesanía de Galicia. É unha feira, creo, que dentro do sector que todo o mundo a ten en conta, non? Para min é un día de alegría, de felicidade, de encontro con compañeiros, de xente que vexo que o está pasando ben tamén. Todos los puestos de artesanía que hay, haciendo demostraciones, yo creo que pocas ferias tienen tantas demostraciones como esta. A mí o valor desta festa é moi bon porque nos juntamos todos os vecinos, entras pasalo en grande. Un espacio de lecer, seguridade, sobre todo para os cativos pequenos, pero bueno, encontro sería a palabra que definiría. Sí, ten toda razón. Eu creo que a romaxe, co paso dos anos, se converteu nun símbolo de identidade e orgullo local. Que che parece todo isto? Parecendo moi ben. As cousas populares hai que estar sempre con elas. Digo eu, non? Pois o sitio, a verdade é que flipamos, cando chegamos, pinta moi ben isto. Digo vos que é un lugar espectacular. Este é un sitio espectacular, estamos encantadas de estar aquí. Moitísimas grazas por convidarnos. Graciñas.